Boas tardes. Bueno, permítame que me presente, son Juan Manuel Lema Rodicias, son o presidente da Real Academia Galega de Ciencias e é un placer darlles a máis cordial das benvidas a este novo ciclo de conferencias Aida Fernández Ríos que hoxe inauguramos. O ciclo adícase á memoria da profesora Fernández Ríos, foi unha excepcional científica, académica da RAC, experta en oceanografía, en química mariña, que lamentablemente faleceu hai algúns anos. Este ciclo está dedicado á súa memoria. Quero agradecer particularmente a Diputación de Pontevedra, a súa presidenta, dona Carmela Silva, e hoxe tamén a dona Iria Lamas, diputada a cargo do Programa de Transición Ecolóxica, que está connosco, o seu apoio a este ciclo que pensamos que pode ser moi bo para a sociedade de Pontevedra, para a sociedade galega en xeral. Este ciclo, polo tanto, estaría patrocinado completamente pola Diputación de Pontevedra. Nesta ocasión pretendemos abordar temas de grande interese científico, impartido por especialistas de altísimo nivel, pero temas que tamén non só teñen impacto científico, sino tamén un enorme interese social, pensamos. No programa deste ano, que presentará a directora do ciclo, a profesora Alicia Estévez, vanse abordar niveles, vanse levar ao máximo nivel temas de realmente unha actividade, un interese moi notable e que estamos seguros que vai a ser de moito interese para o conxunto da sociedade. Estou convencido que todos vostedes van a disfrutar deste ciclo de conferencias, así que, sin máis, doulle a palabra a dona Iria Lamas e agradezo moitísimo a súa presencia. Moitas grazas. Moitas grazas, profesor. Moi boas tardes a todos e a todas. A verdade é que é un verdadeiro prazer estar hoxe aquí no inicio deste primeiro ciclo de conferencias Aida Fernández Ríos, que dende a Diputación de Pontevedra organizamos en colaboración coa Real Academia Galega de Ciencias. Bueno, todos preferiríamos que a presencia destas conferencias fose presenciais, pero a actualidade non os lo permite. Dende a Diputación, estas jornadas son unha mostra do compromiso que temos coa ciencia e a nosa intención de achegar coas temas de maior actualidade e interesa á sociedade. O mundo, como se está a ver, máis que nunca necesita da ciencia e necesita dunha forma imprescindible que se invista en I+D+I. O ámbito da sanidade ten unha especial importancia nesta conferencia, pero como ben dicía o meu antecesor, vas a tratar temas tan importantes e tan interesantes como a inteligencia artificial, os bitcoins, a situación actual do ciclo económico, etc. Tamén quero facer especial fincapé no nome que se lle deu ao ciclo, a este ciclo, que é en honor, como ben decía, a Aida Fernández Ríos, que foi unha científica galega das máis relevantes e pioneiras no campo da bioloxía mariña, en a que demostramos unha vez máis o compromiso que ten a Diputación ca igualdade. Esta primeira sesión ten un listón moi alto co relator que contamos no día de hoxe, que é o doctor Xosé Ramón García Bustelo, que tanto con el como co seu equipo é un referente mundial no estudo de cancro. Sen máis, cedo ya a palabra a Alicia Estévez, que vai a facer a presentación do noso relator de hoxe. Moitas grazas a todos e a todos por asistir a esta webinar da Diputación en colaboración ca Real Academia Galega de Ciencias. Muchas gracias. Bueno, antes de dar la bienvenida a Xosé Ramón Bustelo y hacer un pequeño resumen de su currículum, simplemente recordar que, como dijo la diputada Iria Lamas, pues el ciclo se articula en unas 10 conferencias que están distribuidas en 7 bloques impartidos entre octubre y diciembre de este año. Incluyen temas de total actualidad con un espíritu de divulgación y que incluyen temas que están entroncados con las 5 secciones de la Real Academia Galega de Ciencias. Por eso incluye tanto temas de sanidad como la controversia sobre el cambio de uso horario en España, inteligencia artificial, aplicaciones de la cadena de bloques, el problema que estamos sufriendo desde el punto de vista económico por la pandemia del COVID,
Y por último terminará este ciclo con unas conferencias dedicadas a la biotecnología aplicada a la pesca y acuicultura. Asimismo, también recordar que el ciclo, el convenio firmado con la Diputación, este ciclo también incluye una serie de charlas de divulgación en colegios de Pontevedra para intentar estimular en los más jóvenes, sobre todo estudiantes de la ESO, vocaciones científicas. Recuerdo a todos los inscritos en esta charla que al final de la conferencia pues habrá un turno de preguntas sobre 15 o 20 minutos, por tanto, todos los interesados pueden pueden escribir la pregunta en el apartado que todos pueden ver, que preguntas y respuestas, y se las iré trasladando a José Ramón Bustelo poco a poco. Bueno, paso ya seguidamente a presentar al ponente de hoy, José Ramón García Bustelo, que es conocido por casi todo el mundo, ya que es una referencia a nivel internacional, pero bueno, es actualmente profesor de investigación en el Centro de Investigación del Cáncer de Salamanca, perteneciente al Consejo Superior de Investigaciones Científicas, y es también actualmente vicedirector de este centro. Es investigador principal del programa de mecanismos de progresión tumoral del CIBEROCON, que es el Centro de Investigación en Red del Cáncer, y presidente de la Asociación Española de Investigación sobre el Cáncer, que es la ASEICA. Su grupo de investigación ha sido reconocido como grupo de excelencia de excelencia en la Comunidad de Castilla y León. No voy a hablar mucho de su trayectoria científica, que está recogida en multitud de publicaciones, patentes y multitud de premios de investigación. Simplemente quiero recordar que recientemente ha sido galardonado con el Premio de Investigación Oncológica Ramiro Carregal 2020, que será entregado próximamente por el presidente de la Xunta de Galicia. Y también desde el 2019 es académico correspondiente de la Real Academia Galega de Ciencias. Bueno, José Ramón, cuando quieras, puedes empezar con tu charla titulada O cancro, dos fundamentos ás novas terapias. Vale, bueno, moitas grazas, Alicia, por esta introducción. Nótase que foches profesora miña de microbiología en Santiago. Desas sementes recóllense estes frutos. Tamén me gustaría, por suposto, agradecer á Deputación de Pontevedra pois que aposte por esta xeira de seminarios que eu creo que espero que lle gusten a maioría da xente, sobre todo os que non son profesionais do campo. E, obviamente, tamén aos meus colegas da Real Academia Galega, pois por considerar que eu era merecedor de dar esta charla e, sobre todo, de iniciar esta serie de charlas patrocinadas pola Deputación de Pontevedra. Bueno, como moi ben dixo Iria, creo que estamos nuns momentos moi dramáticos do punto de vista sanitario. Obviamente a todos nos preocupa a COVID, pero sí que é certo que cando desapareza a COVID todavía teremos unha enfermidade de moito impacto social, non somente no noso país, sino en España e no resto do mundo, que é o cancro. Hai que pensar que do cancro morren aproximadamente 120.000 persoas ao ano en España e que cada día diagnostícanse aproximadamente 700 novos casos de cancro en España, obviamente cos problemas que eso conleva para as propias persoas que sufren o cancro, obviamente tamén para as familias e o sistema sanitario. Por lo tanto, é unha enfermidade que require ser coñecida en moito detalle e, obviamente, necesita novas ferramentas diagnósticas e novas ferramentas terapéuticas cas cales mellorar a supervivencia que temos actualmente. Hai que pensar que agora, grazas aos cambios que houve nas terapias nos últimos 30 anos, a supervivencia do cancro aumentou moi significativamente. Estamos agora en porcentaxes preto do 55%, pero obviamente hai que pensar que o cancro vai aumentar nas nosas sociedades no próximo futuro e que, consecuentemente, necesitamos todavía facer un esforzo moito maior para diagnosticar máis cedo os tumores e, por suposto, aumentar esa taxa de supervivencia. Hai que pensar que o reto que temos todos os oncólogos
e intentar achegar a supervivencia a cotas superiores ao 70-75% na próxima década, e eso solamente vamos a poder acadar se investimos en investigación, se investimos en personal sanitario e se investimos en novo coñecemento que nos permita saber moito mellor en que se basa esta enfermidade. Hoxe o que vos quero dar é unha visión xeral do problema do cancro. Vou intentar facelo bastante sinxelo, a ver se me sale. Básicamente vou a tocar tres temas fundamentales. Por un lado vamos a abordar os conceptos básicos do que é o cancro, como se orixina, porque creo que é moi importante para despois entender como se trata. Despois tratarei un pouco sobre que novas terapias están a xurdir deste novo coñecemento que temos da célula tumoral. E finalmente tratarei un pouco sobre os problemas que ainda temos para conseguir que estas terapias sexan óptimas e para conseguir que a supervivencia suba nos pacientes con cancro. Unha dificultade que ten o cancro respecto a outras enfermidades é que non é criada por un patóxeno como pode ser o coronavirus ou como pode ser unha bacteria, nin tampouco se orixina por culpa de un problema traumático ou dunha fractura ou dunha erosión do noso corpo. O problema que temos é que o cancro orixínase porque as nosas propias células cambian o seu comportamento e desenvolven un tumor. E eso, obviamente, en eso radica fundamentalmente a dificultade principal, porque non é que nos teñamos que enfrentar a un patóxeno exóxeno que vai a ter propiedades diferentes ás nosas células, sino que, en última instancia, son as nosas propias células e aí está o problema, porque temos que distinguir de forma moi precisa e a veces con moita dificultade as propiedades diferenciais que ten as células tumorais respecto ás propias células que orixinaron ou incluso células de outras partes do noso organismo. Por tanto, é importante lembrar que o cancro é unha enfermedade que xurde das propias nosas células. Por tanto, para centrar o tema, vou un pouco para a xente que non sexa bióloga ou non sexa médica, pois vou intentar definir un pouco que as células e como estas se alteran. Básicamente, se, por exemplo, poñemos como ilustración o intestino, pois, obviamente, se miramos o corpo dunha persona, veremos unha estructura como se atopa aquí, pero se aumentamos un pouco a resolución, veremos que este intestino, na parte interior, está formado por un montón de microvellosidades que teñen por función, pois, obviamente, incorporar a auga e os nutrientes da comida que inxerimos, de trasladada ao torrente circulatorio. Se aí aumentamos ainda máis a resolución, veremos que estas microvellosidades están formadas por vasos sanguíneos, por tecido muscular, por tecido fibroso, pero está recuberto por unha capa sinxela de células que é o que separa o lumen do intestino do resto do noso organismo. Se ainda vamos un pouco máis alá na resolución, veremos que estas células son de dous tipos, temos o que se chaman enterocitos e temos os que se chaman células caliciformes, que teñen a estructura típica dunha célula, é dicir, teñen un citoplasma e un núcleo onde se alberga a información xenética, é dicir, o noso ADN. Se os tecidos do noso organismo fosen estables, é dicir, se morrésemos cas mesmas células cas que nacemos, realmente non teríamos cancro, porque obviamente o cancro implica cambios na división e na proliferación celular. O problema que temos é que todos os nosos tecidos teñense que renovar periódicamente. De feito, o intestino renóvase unha vez cada semana en cada un de nós. O sea que cada semana temos unha cuberta epitelial completamente diferente no intestino. E de feito, se sumamos todas as células que morren e se xeneran durante esta charla, pois cada un de nós vai a perder e vai a gañar ao mesmo tempo alrededor de 13.500 millóns de células durante esta hora. Isto non é malo, non é porque a súa pantalla do ordenador lle induzca cáncer ou porque as celulosas de Pontevedra induzan cáncer, é sencillamente un proceso natural que se necesita para regenerar os nosos texidos ou para curar as nosas feridas.
e, por tanto, é un proceso natural. Se non existise este proceso natural, dificilmente poderíamos vivir máis alá dunha semana ou 2 semanas, porque os nosos tecidos non poderían ser renovados de forma adecuada e non poderían continuar funcionando como queremos que funcione. Este sistema de regeneración é, por suposto, un proceso altamente regulado. Se temos en conta que cada un de nós produce miles de millóns de células cada día, está claro que non desenvolvemos tumores cada día. Isto significa que probablemente, que posiblemente todo este proceso biolóxico é un proceso extremadamente controlado, e de feito é moi difícil que acabemos ou que desenvolvemos un cancro, porque o mecanismo, o noso propio corpo ten formas de controlar esa proliferación celular, esa diferenciación celular, e ten formas de incluso eliminar esas células que foron alteradas genéticamente. Entón, nunhas condicións normais, cando necesitamos regenerar un tecido ou cando necesitamos reparar unha ferida, pois unha célula indiferenciada dos nosos tecidos pois vai a inducir unha serie de rondas de proliferación. Posteriormente, esas células vanse a diferenciar para dar lugar ás células que van a ter a función específica do órgano específico, e a partir de aí pois vai a formarse pois o tecido, en este caso o intestino. Novamente, este é un proceso moi regulado. A célula solamente se proliferará cando recibe órdenes de proliferar, solamente se diferenciará cando recibe órdenes de que se diferencie, e parará de proliferar cando reciba tamén órdenes de que xa non fai falta ter máis proliferación. O sea que este é un proceso moi controlado que funciona de forma moi controlada ao longo das nosas vidas. Sen embargo, sempre, obviamente, en todo proceso biolóxico hai fallos, e o problema que temos no cancro é que durante estes procesos, de forma esporádica, pois acontecen alteracións xenéticas que fan que estes controles da proliferación e da diferenciación se perdan, e, consecuentemente, estas células que acumulan estas acumulacións, que desenvolven estas mutacións xenéticas, estas alteracións xenéticas, perden estes controles anteriores e ahora comenzan a proliferar de forma descontrolada para formar un tumor. En este caso, estas células non teñen capacidade de parar a proliferación e van a seguir medrando incluso cando terían que parar de medrar o noso organismo. Isto forma o tumor primario, pero obviamente se hai outras alteracións xenéticas, pois ao final algunhas destas células tumorais van a ir a outros tecidos do noso organismo nun proceso que se denomina metástasis. Por tanto, é importante aquí subliñar unha serie de efeitos. Por un lado, que o cancro xurde das nosas células por culpa de alteracións xenéticas no propio xenoma. Estas poden ser alteracións debido a erros na replicación do ADN, ou pode ser, obviamente, tamén porque estamos sometidos a factores ambientais que inducen cancro, como pode ser, por exemplo, fumar ou ter unha ingesta moi elevada de alcohol. Tan é importante que, aínda que agora sabemos que para que se desenvolve o cancro necesitamos moi poucas mutacións, alrededor de 4 ou 5 mutacións en cada tumor, tamén é certo que ao longo da evolución do tumor desenvolvese moitas outras mutacións. Algúnas destas mutacións non teñen significado funcional, é dicir, que non van nin a favorecer nin a frenar o cancro, pero outras sí que van a cambiar un pouco máis a fisonomía do tumor e vai a facer que, dependendo do número de alteracións xenéticas que teña, pois as manifestacións clínicas poden ser diferentes. Por tanto, hai que pensar que, a parte das mutacións orixinais, que poden ser 4 ou 5, ao longo da evolución do tumor podemos ter milleiros de mutacións máis que poden afectar a como as propiedades biolóxicas dese tumor. Despois, tan importante resaltar que, a pesar de que moitas veces todos nós pensamos que o tumor é unha masa homoxénea de células tumorales, todas iguais, iso é un concepto erróneo. Probablemente as mutacións orixinais sí sexan comuns a toda a masa tumoral, despois estas outras alteracións xenéticas que se desenvolven ao longo da vida do tumor poden estar en diferentes rexións do tumor. O sea que non hai unha masa tumoral homoxénea, sino que esa masa tumoral é unha masa heteroxénea desde o punto de vista xenético. Isto ten moita importancia porque, por exemplo, cando hai resistencias a fármacos, xeralmente é porque
o fármaco mata un grupo de células que é sensible a ese fármaco, pero en cambio eso mismo fai que aquelas células que teñen outro conxunto de alteracións xenéticas que sexan ou que non sexan susceptibles a ese fármaco, pois ao final van a volver a medrar e van a reproducir o tumor unha vez que se administrou o fármaco. O sea, por tanto, pensade sempre que é un proceso moi complexo xenéticamente que pode evolucionar no tempo favorecendo unhas mutacións ou outras en función incluso dos tratamentos que lle propoñemos. Bueno, isto quizás sexa unha descripción un tanto abstracta, polo cal decidín poñervos un vídeo que collín dun laboratorio dun científico, dun oncólogo moi famoso holandés, Hans Clevers, que vos mostra nun vídeo como é o desenvolvemento do cancro no caso do intestino. Entón, vamos a ir describindo pouco a pouco. Aquí tendes o intestino aberto, como dixen anteriormente, se vamos aproximándonos a él, veremos que teñen estas microvellosidades que son as encargadas de absorber os nutrientes do intestino. Se vamos un pouco máis alá, vemos que ao final volvemos a ver a estructura que víamos antes, que en cada unha destas microvellosidades vemos esta capa de células diferenciadas que cumplen a súa función no intestino, pero se vamos un pouco máis abaixo do intestino vemos unha zona que se denomina cripta, que está formada polas células máis indiferenciadas. Estas son as que están regenerando completamente o intestino cada semana, como mencionamos anteriormente. Todo o que sucede aquí é un proceso moi definido en donde estas células indiferenciadas van a dar lugar a unhas células xa un pouco máis diferenciadas. Estas, como vedes, van subindo a cara arriba e a medida que van subindo van se diferenciando nas células que van a cumplir a función no intestino, que son basicamente, como dixen anteriormente, de dos tipos. Temos os enterocitos, que son os responsables de absorber os nutrientes, e temos as células de Goblet, que son estas de aquí en verde, que son as encargadas de producir un mucus que protexe o epitelio intestinal das abrasións dos alimentos. O interesante aquí é que a medida que as células van subindo cara ao punta da microvellosidade, empezan a morrer. Este é un mecanismo para asegurar que, obviamente, as células que sufren abrasións sean recuperadas, pero tamén para evitar que haxa cancro, porque estas células, como non se dividen, pois, aunque teñan algunha alteración xenética, ao final van a ser eliminadas por completo tras 4 ou 5 días de terse xeneradas. Por lo tanto, este é un sistema controlado que está proliferando e diferenciándose continuamente. Que pasa cando hai unha alteración xenética que induce cancro? Pois o problema xurde cando nunha destas células indiferenciadas, que é a encargada de reproducir o intestino epitelial de forma periódica, sufre unha alteración xenética. Entón, neste caso, o que sucede é que en vez de seguir o proceso normal de diferenciación celular, o que fai é que xenera unha proxene de células mutadas que xa non se pode diferenciar máis. Entón van a empezar a proliferar, van a empezar a migrar cara arriba, pero vai a chegar un momento en donde xa non podan ir máis arriba, quedan ancladas nesta zona da cripta intestinal, e a partir de aquí van a seguir, en vez de diferenciarse, van a seguir proliferando e medrando. Co tempo, que vamos a ver é como estas células progresivamente van a formar o inicio do tumor. Isto é simplemente cando hai unha única mutación, en este caso unha mutación chamada APC, que é moi frecuentemente atopada en este tipo de tumores. Entón, este é o efecto dunha única mutación. Obviamente, despois, se acumulan nesta masa tumoral máis alteracións xenéticas, esta masa tumoral inicial vai a desenvolver o tumor definitivo e vai a ser o que vai a inducir problemas nos pacientes. Por lo tanto, pensade sempre que o cancro xurde como un conxunto de alteracións xenéticas que altera este proceso normal de regeneración tisular, de proliferación e diferenciación celular.
Sabemos tamén moito agora de como se regula este proceso. Como dixen anteriormente, as células normales saben cando teñen que proliferar, saben cando teñen que diferenciarse e saben cando teñen que parar de proliferar. Isto faise a través de unha serie de mensaxes celulares que aquí gustaríame, para que sexa fácil de entender, pois é como unha especie como de domótica na casa. Entón, pensade que esta é unha célula que ten unha serie de elementos dentro da casa que son necesarios activar de forma periódica para que a casa funcione habitualmente, e que esta pois, a podemos controlar a través do noso móvil. Entón, a partir das señales, das mensaxes que mandamos no noso móvil, estas señales van a ser recibidas por unha antena ou por un router, e a partir de aquí pois, nos vamos a poder regular pois si queremos encender as luces, si queremos encender a televisión, etc. O importante deste proceso é que nós activamos o proceso biolóxico que queremos e o apagamos cando queremos. Apagamos o teléfono e entón se interrompe a señal. O problema que temos con cancro é que as alteracións xenéticas que regulan esta domótica cambian completamente as respostas. Entón, por exemplo, pode acontecer que de repente haxa cambios que faga que o noso teléfono mande mensaxes de forma continuada sin parar, co cal a célula, neste caso a casa, interpreta que ten que activar todos os seus electrodomésticos ao mesmo tempo. Tamén pode suceder que o problema non sea no móvil, sino que sea no propio router, perdón, a ver se vamos para atrás, no router que poda levar que en ausencia de ninguna mensaxe sencillamente faga que todos os electrodomésticos da casa se activen. E, finalmente, tamén pode suceder que o que pase é que por algunha razón extraña, pois, haxe alteración no circuito eléctrico, ou na televisión, ou na nosa rumba, ou no noso electrodoméstico, eso faga que de repente empecen a funcionar. Por tanto, as alteracións que unha célula ou unha casa pode sufrir pode ser a través de múltiples mecanismos e dependendo de que mecanismos son, aunque ao final, o proceso final, no caso de biolóxico e cancro, pois pode ser diferente en función de que tipo de alteracións xenéticas teñamos. Obviamente, as nosas células non están compostas de electrodomésticos, están compostas por moléculas. E isto que vimos para a domótica da casa, no caso das nosas células está mediado por moléculas de diferente tipo que xogan os mesmos papeles de emisores de señal, de receptores de señal e de transmisores de señal. Por tanto, temos señais extracelulares que son transmitidas duns tecidos a outros, temos receptores na superficie celular que capta esas señales e que transmite desde o exterior da célula ao interior da célula para dar lugar a activación de respostas celulares, sexa esta proliferación, diferenciación, activación de actividades metabólicas, diferentes tipos de funcións que obviamente dependen do tecido en donde esa célula se atope. Entón, as alteracións xenéticas o que fan novamente é que alteran esta domótica celular e agora fai que estas moléculas funcionen de forma constitutiva, de forma permanentemente activada, e iso faga que a célula agora pois prolifere de forma continuada, que non se diferencie de forma adecuada e que adquira unha serie de propiedades malignas como a metástase ou a resistencia de fármacos en función desas alteracións xenéticas. Grazas ao traballo que fixemos ao longo destos 40 anos, sabemos agora moi ben cal é esta domótica celular. De feito, se isto trasladamos a unha situación, a un teatro, pois podemos decir que agora sabemos bastante ben o escenario da obra do teatro, sabemos bastante ben cales son os personaxes principais que participan nesta obra, no cancro, e sabemos tamén o guión que estes actores levan para dar lugar a un mensaxe final. Incluso sabemos en función dos actores ou dos escenarios se esta obra é dramática ou se é máis de contido máis leve. Pois é que coñecemos moi ben actualmente como funcionan as células do noso organismo e que pasa cando esas células adquiren alteracións xenéticas que inducen cancro.
Unha ventaxa dese coñecemento é que por primeira vez somos agora capaces de desenvolver fármacos contra estes elementos que están específicamente alterados nas nosas células. E isto está permitíndonos cambiar o modelo que tiñamos habitualmente de tratar o cancro. Hasta hai uns 20 anos, hasta o século, a finales do século XX, a única opción que tiñamos para tratar o cancro era obviamente a cirurxía, a radioterapia e a quimioterapia, que aquí definoas como bombas atómicas porque son mecanismos que matan as células tumorales independentemente das características moleculares que teña e que, debido a que son realmente como produtos tóxicos, tamén teñen efectos colaterales bastante importantes nas células normales. Por eso, os pacientes que son tratados con estas terapias pues teñen efectos colaterales, como poden ser problemas intestinales, caída de pelo, etc. O que nos permite coñecer estas moléculas que están alteradas en cancro e que agora nos está permitindo, desde finais do século XX, targetear directamente esas dianas celulares para desenvolver fármacos específicos. Que obviamente, ao seren alteradas ou presentes solamente nas células tumorales, posiblemente terán, ou espérase que teñan efectos colaterales moito menores que no caso da quimioterapia ou da radioterapia. Que tipo de novas terapias estamos desenvolvendo? Bueno, aunque hai varias aproximacións, gustaríame aquí transmitir as dúas principales que están xa pasando a clínica nestes momentos. Por un lado, temos o que chamamos anticorpos monoclonales, que son uns produtos biolóxicos que son producidos polo noso sistema inmune e que se utilizan para bloquear moléculas que están alteradas e que están ben na región extracelular da célula ou que son ou contra os receptores alterados desas células tumorais. Obviamente, como son moléculas biolóxicas moi grandes, solamente poden dirixirse contra esas moléculas que están no espacio extracelular porque non son incapaces de penetrar no interior das células. Pero tamén temos compostos químicos clásicos que poden penetrar nas células que van dirixidos á inhibición destas outras moléculas que poden estar alteradas no interior celular. E grazas a estas combinacións de aproximacións terapéuticas podemos agora parar o crecemento celular nas células tumorales e, en moitos casos, destruir o propio tumor. Aquí vos mostro unha pequena lista de terapias dirixidas que xa están agora mesmo pasando a clínica. Este é simplemente un exemplo moi curto, hai moitas máis, non vos vou aburrir con largas listas de inhibidores. Aquí simplemente gustaríame destacar os dous primeiros, que obviamente os primeiros teñen a súa importancia histórica. Unha é este anticorpo contra unha molécula que está alterada en cáncer de mama, que se trasladou á clínica por primeira vez no 1998, xusto no paso do século XX ao século XXI. Esta molécula, que é un inhibidor químico chamada Glivec, que está dirixida contra unha molécula que está alterada, que está mutada en un tipo de leucemia, que pasou á clínica do 2004. Estos foron os primeiros inhibidores, pero como vedes agora, hai toda un conxunto de inhibidores que están xurdindo, como vedes aquí, incluso algúns moi recentemente, como no 2016, no 2018, e non serán os últimos porque hai toda unha amplia gama de investigadores, de básicos, de empresas que están agora desenvolvendo fármacos contra moitas das alteracións xenéticas que se han descoberto no cancro durante estes últimos anos. É importante suliñar que estas terapias non solamente nos permiten tratar de forma máis eficiente os pacientes, pero tamén nos fan cambiar a forma en que temos de tratar os pacientes ata agora. Hai que pensar que, por exemplo, hasta prácticamente o século XXI, a forma que tiñamos de diagnosticar os pacientes era basicamente a mesma forma que tiñamos ao principio do século XX. Basicamente era conseguir unha mostra do tumor, conseguir unha sección do tumor, facer un análisis histopatolóxico e, en función deso, determinar
que subtipo de tumor tiña o paciente. Obviamente, con isto non nos sirve agora porque con esta aproximación non podemos saber que alteracións xenéticas teñen os pacientes e, por tanto, cales poden ser susceptibles de ser usados ou de ser tratados con terapias dirixidas. Por tanto, agora o que se fai non solamente, obviamente, é facer os estudios que se facían antes, senón que ahora estes estudios teñense que combinar con diagnóstico molecular para determinar aqueles pacientes que teñen a diana alterada contra que existen fármacos e unha vez que estos se determinan, pois solamente estes e non os restantes membros da poboación que teñen ese mismo cancro serán tratados con esa terapia. Por tanto, pois falamos de terapia personalizada porque non son terapias que valan para todos os pacientes que teñen o mismo tumor, solamente valerán para aqueles pacientes cuxos tumores teñan esa alteración xenética específica. Aquí vos vou a poñer un exemplo, por exemplo, aplicado a cancro de pulmón. Ata hai moi pouco, basicamente toda a clasificación do cancro de pulmón baseábase en criterios histopatolóxicos, en función deso da estructura das súas células, pois podíamos clasificalos en tumores en adenocarcinomas, en escamosos ou en outro tipo, e basicamente o único tratamento que podíamos ter era a quimioterapia a través de compostos chamados taxanos e platinos. Agora que coñecemos moito máis sobre as alteracións xenéticas que ten este tumor, agora podemos subdividir estes 3 tumores orixinales cando menos en 12 subtipos diferentes, como vedes aquí, cada un deles con unha alteración xenética moi específica, algunhas moi minoritarias, outras máis maioritarias, e como vedes, aínda temos algúns tumores cuxa causa é descoñecida. Eso non significa que non coñecemos o seu xenoma, coñecémolos, o que pasa é que aínda non sabemos cal é a causa molecular que os promove, sencillamente porque probablemente os oncoxenes, os xenes que inducen ese tumor, estén a frecuencias moi baixas. Por tanto, probablemente o previsible que no futuro, en vez de falar de 12 ou 13 tipos de cáncer de pulmón, falaremos ao mellor de 60 subtipos diferentes en función das características moleculares que poseen. Claro, saber que alteracións xenéticas teñen permítenos tamén saber con que compostos poden ser tratados. Entón, por exemplo, agora sabemos que aqueles pacientes que teñen alteracións xenéticas neste xen, pois poden ser tratados con inhibidores específicos contra a molécula que codifica este xen. O mismo, si para os pacientes que teñen estas dúas alteracións xenéticas, pois podemos tratalos con outro grupo de compostos químicos completamente diferentes a estes que van dirixidos especificamente contra estas alteracións xenéticas. E os que non todavía temos fármacos, pois obviamente a estes hai que seguir tratándoos según as técnicas tradicionais por quimioterapia con taxanos e platinos. Isto non significa que no futuro non os podamos tratar. Por exemplo, agora sabemos que un pequeno porcentaxe destes pacientes que teñen esta alteración xenética poden ser tratados con un novo fármaco que ten este nombre complicado denominado larotrectinib. E agora, por exemplo, tamén anunciouse hai pouco que hai inhibidores novos contra esta molécula que está ampliamente alterada en tumores de pulmón, con cal no futuro probablemente o que teñamos é toda unha panoplia de fármacos diferentes que se poderán administrar aos pacientes en función da alteración xenética específica que posúen. Claro, sobre todo os que non saben moito do cancro dirán, bueno, entón isto xa podemos estar tranquilos, xa temos solucionado o problema do cancro. Sí, é verdad, por primeira vez temos a nosa disposición ferramentas que fan que algúns pacientes que antes non podrían sobrevivir, agora si o fagan grazas á presencia deste fármaco. O problema é que todavía temos unha serie de baches no camiño que nos impide que todas estas terapias sexan efectivas. Aquí vou a sumarizar simplemente 3 problemas cos que nos atopamos. Un deles é que, lamentablemente, solamente sabemos inhibir un grupo moi reducido de todas as alteracións xenéticas que detectamos nos tumores. Solamente
un 5, un 10% dos xenes que se alteran en cáncer teñen fármacos efectivos contra os mesmos. Incluso o peor é que hai moléculas que aínda incluso agora ni siquiera Juan Lema sabe como inhibilas, porque son entidades moleculares non convencionales que non funcionan ou non poden ser inhibidas según os métodos habituales que os químicos e os farmacólogos utilizaban para inhibir moléculas. Isto non significa que non o consigamos, de feito hai moitos científicos traballando en mecanismos para identificar novos fármacos e novas avenidas para inhibir estas moléculas que hasta ahora non poden ser inhibidas. Pero bueno, aquí ainda temos un gran reto porque hai unha gran maioría de xenes implicados en cancro contra os cais non temos fármacos efectivos aínda. Outro problema co que nos atopamos é que moitas veces estas terapias dirixidas desenvolven resistencia. Entón, o tumor volve a aparecer. Este é un exemplo clásico que mostro aquí. Este foi unha das primeiras terapias dirixidas que se desenvolveu contra o melanoma. Os resultados con esa terapia foron espectaculares. Aquí mostro vos que apariencia tiña o enfermo antes de ser tratado. Básicamente tiña metástasis de melanoma por todo o corpo. Cada un destes bultiños que vedes aquí no corpo do paciente era unha masa metastática. Pero fíxense que 15 semanas despois de administrar unha terapia dirixida contra unha desas alteracións xenéticas, básicamente casi todas as células tumorales desapareceron e o paciente parecía un individuo completamente normal. O sea que realmente aquí todo o mundo pensaba que estas terapias iban a ser moi efectivas. O problema é que se esperamos moito máis, novamente o cancro volve a xurdir no mesmo paciente. Isto non é por mala suerte. A suerte é que sabemos por que se produce isto. Sabemos, como dixen antes, que as células tumorais, os tumores son moi heteroxéneos xenéticamente, co cal o que pasa é que unha vez tratadas, as células tumorais desenvolven alteracións xenéticas alternativas que fan que o inhibidor non funcione, o composto químico non funcione, ou que se compense esa vía inhibida a través da estimulación de outras vías ou rutas metabólicas alternativas que fagan que o inhibidor sexa inefectivo. Isto non significa, é obviamente un problema clínico importante, pero non significa que sexa un problema insoluble, porque grazas ao coñecemento de como se producen estas resistencias, tamén podemos desenvolver novos inhibidores para combatilas ou desenvolver terapias combinadas que fagan que non solamente as células necesiten ou sobrepasen esta alteración xenética, sino que tamén bloquean calquer outro tipo de mecanismo alternativo que pode facer recurrir ao tumor. Pero iso, novamente, son cosas que acontecen lamentablemente na clínica, pero que unha vez que acontecen, grazas á investigación no cancro, podemos entendelas moito mellor e podemos buscar medidas paliativas para compensalas no futuro inmediato. Outro problema que temos é que pacientes co mesmo tumor e a mesma alteración xenética ás veces responden diferente. Por exemplo, habrá tumores dun paciente determinado que tras esa administración desa terapia dirixida basicamente faga que todas as células tumorais morran. En cambio, habrá pacientes que ca mesma alteración xenética estas células non sean completamente inmunes á acción do composto do fármaco e o tumor siga medrando igual. Isto por qué? Pois é novamente por o que dixen anteriormente. O cancro non xurde ou non se basa somente nunha única alteración xenética. Está determinada por unha acumulación de alteracións xenéticas. Estas alteracións xenéticas poden facer que o que funciona para un oncoxén determinado nun momento determinado, pois en este caso non se produza. Novamente, isto obviamente é unha traba, pero pódense buscar medidas a través de investigación adicional que compensen esta falta de resposta terapéutica. Como? Pois, por exemplo, sabendo cales son as alteracións xenéticas que inducen esta resistencia, podemos, de feito,
a administrar terapias combinadas contra as dúas dianas que nos faga que agora este tumor responda. E tamén poderemos, no futuro, estratificar moito mellor os pacientes, clasificar moito mellor os pacientes para identificar justamente aqueles que sexan capaces de responder daqueles que non nos sexan. En última instancia, penso que o máis importante para este problema é o feito de que podamos detectar os tumores canto antes mellor. Por qué? Porque canto antes os detectemos, menor complexidade xenética terán, co cal teremos moito mellores opcións terapéuticas para tratalos, porque realmente esa capacidade de resistir as terapias será moito menor. Por tanto, aquí creo que o mensaxe máis importante que cando a Xunta lles diga que teñen que ir a un cribado de colorectal, que teñan que facer unha mamografía, que teñan que facer unha detección de melanoma, que fagan, que vayan ao seu médico e que o miren moi detenidamente, porque canto máis pronto se detecte un cancro, moito máis fácil será de tratar, non solamente, obviamente, polos métodos convencionais da cirurxía, da quimioterapia, sino tamén a través das terapias dirixidas. Bueno, ata aquí, digamos, é o mecanismo convencional. Ao final, desde sempre se buscou mecanismos farmacolóxicos que nos permitisen atacar as células tumorais, o que nos permitiu estes avances do coñecemento do cancro e que agora podemos diseñar estes fármacos de unha forma moito máis dirixida. Sin embargo, hai outra aproximación terapéutica que xurdeu non a principios deste século, sino hai apenas 10 anos, que é de intentar manipular o noso sistema inmune para destruir as células tumorais. Esta aproximación é a través de dúas vías, como veremos. Unha delas é intentando reactivar os nosos linfocitos T dentro do tumor para que o destruya, e outro é manipular xenéticamente esos linfocitos T para que recoñezan moléculas específicamente expresadas polas células tumorales para que estas podan ser destruídas. Bueno, vamos a empezar polo máis básico, que é un linfocito. Un linfocito é unha célula do noso sistema inmune cuxa función é moverse por todo o noso corpo a percura de células que podan ser, que foran infectadas por diferentes tipos de virus ou que teñen ou que son cancerosas. Por exemplo, se vostede foi infectado polo coronavirus, probablemente os linfocitos T do seu organismo detecten as células infectadas e se poden destruirlas. O mesmo pasa cunha célula tumoral. Cando un linfocito T en condiciones normales detecta unha célula tumoral, únese a ela e vai a matar. Eso é realmente como funcionan os linfocitos T. Os linfocitos T témolos justamente para facer estes problemas. Como destruye? Bueno, pois eu chamolle o abrazo do polvo, porque realmente o que fan as células T os linfocitos T é recoñecer as células cancerosas, abrazalas e aproveitar ese abrazo para introducir nelas unha serie de compostos químicos e de moléculas que ao final van a perforar a superficie da célula tumoral e vai facer que esta célula tumoral se destruya e morra. Isto é a función que un linfocito está programado para facer. Isto tamén, como igual é un pouco abstracto, teño aquí nun vídeo onde se vai a poder ver perfectamente como un linfocito destruye unha célula tumoral. Aquí temos unha célula tumoral grande e van a ver vostedes como dentro de pouco vais a aproximar un linfocito moi pequeno, tinguido en verde, que se vai unir a esta célula e a vai a destruir. É como a loita de David contra Goliat, porque, como vedes, o linfocito é moi pequeno, e ainda así, como vedes, está se unindo á célula tumoral, agora meteu dentro da célula tumoral unha serie de compostos e agora, como vedes, esta célula tumoral é completamente destruída.
Isto pasa acotío no noso corpo. Os nosos linfocitos están detectando moitas células tumorales están as destruindo. O sea que isto é o proceso normal. De feito, se os linfocitos funcionasen ben todo o tempo, probablemente nunca teríamos tumores. O que pasa é que ás veces, novamente, así como pasaba cos fármacos, as células tumorales son máis listas que as nosas propias defensas. Entón, o que fai é explotar a propia regulación que o noso sistema inmune ten en condicións normales. Así como dixen anteriormente que as células intestinais teñen que saber proliferar, pero teñen que tamén saber pararse, os nosos linfocitos tamén teñen que saber cando teñen que funcionar e cando teñen que parar. Cando o noso corpo está infectado ou cando detectan unha célula tumoral, os linfocitos vanse a activar, van a destruir a célula, pero unha vez que ese virus ou ese linfocito, esa célula cancerosa foi eliminada, os linfocitos teñen que ser parados porque senón ao final desenvolverán a autoinmunidade contra o noso propio corpo. De feito, algúns de nós temos enfermedades inmunes que como consecuencia de que os linfocitos están permanentemente activados, pois dan lugar a daños moi importantes en órganos críticos do noso corpo, como por exemplo os riles. Entón é moi importante que esa resposta inmune este controlada no tempo e no espazo. Entón, para controlar os linfocitos, hai unha serie coñecidos de puntos de control que en inglés se chaman checkpoints, que fan ou que sirven de freno para que as células T paren, se bloqueen despois dese período de activación. Entón, o problema que temos, o problema que ten o noso corpo, é que as células tumorais aprenderon a copiar estes puntos de control de tal maneira que agora fanse invisibles cara aos linfocitos T e non poden ser destruídas, nin ser recoñecidas, nin ser destruídas polos linfocitos T. Entón, o problema non é que os linfocitos funcionen mal, os linfocitos funcionan ben, o problema é que as células tumorais aprenderon a convertirse en invisibles cara a eses linfocitos. Entón, as novas terapias que se están intentando desenvolver van dirixidas ou ben a reactivar novamente estes linfocitos T ou ben a modificalos xenéticamente para que recoñezan de forma moi específica as células tumorais e acaben destruídas. Vamos a ver agora dous destes exemplos. Aquí vos mostro o punto de control máis importante para bloquear un linfocito T no noso organismo. Cando un linfocito T, o linfocito T expresa dúas moléculas na súa superficie, que se chaman desta maneira, non vos vou aburrir ca terminoloxía científica, e a clave é que cando, ao final do período de estimulación destas células, do período de activación, cando teñen que ser paradas, o que sucede é que estas dúas moléculas das células linfocitarias únense a outras moléculas que fan que inducen a inactivación destes linfocitos. Estas dúas moléculas que son expresadas de forma normal por algunhas células do noso organismo son, por exemplo, estas dúas, o ligando para PD1 e este ligando para CTL4. O problema que temos é que as células tumorales efectivamente expresan tamén eses frenos de tal maneira que inhiben as células T que están preto delas e, consecuentemente, estas células tumorais non son destruídas e poden seguir proliferando sin preocuparse para nada de seren destruídas polos linfocitos T. Entón, como podemos evitar isto? Podemos evitar a través de eliminar esta interacción negativa entre a célula cancerosa e a célula inhibida. Como facemos? Pois a través de moléculas, de anticorpos monoclonais, novamente son moléculas que se poden generar no laboratorio e producirse industrialmente e dirixirse de forma específica contra moléculas específicas. Neste caso, desenvolvéronse unha serie de anticorpos monoclonais específicos contra cada unha destas moléculas ben das que están presentes nos linfocitos T ou nas que están presentes na célula tumoral. Ao administrar estes anticorpos nos pacientes con cancro, elimínase este control negativo e, consecuentemente, agora a célula T volve a estar reactivada, pode recoñecer a célula tumoral e pode destruíla.
Esta terapia xurdeu hai 10 anos casi por unha observación circunstancial. De feito, eran inmunólogos intentando investigar como se regulaba o ciclo de activación e inactivación dos linfocitos T, pero pronto se deron de conta que obviamente este sistema podría ser un mecanismo para eliminar esta invisibilidade das células tumorais cara aos linfocitos T. E desde hai 10 anos, pois desenvolveronse estas terapias que agora están chegando xa á clínica. De feito, os dous investigadores que descubriron este sistema recibiron o premio Nobel aí uns anos. Unha demostración do importante que son estas novas terapias, mostrovas aquí. Este é o efecto que ten estas terapias na supervivencia de pacientes con melanoma. E a forma de representar esta supervivencia é cunha gráfica en donde o 1 significa que todos os pacientes sobrevivirían e o 0 é donde todos os pacientes morrerían ao largo do tempo de administración das terapias. Como vedes aquí, cando a estes pacientes se administran as quimioterapias convencionais, pois como vedes, pois son moi pouco efectivas. Despois dun ano, basicamente, o 90% dos pacientes morreron. Uns poucos anos despois, basicamente, solamente un 5% dos pacientes segue vivo. Se estes pacientes lle administramos terapias dirixidas, como vedes aquí, bueno, aumentamos un pouco mellor a supervivencia, pero a longo plazo seguimos con problemas de baixa supervivencia. Isto é debido aos procesos de resistencia a fármacos dos que vos falei anteriormente. Pero mirad o que pasa cando se administran as inmunoterapias. Aquí administranse 2 anticorpos contra esos 2 receptores represores dos linfocitos T. Como vedes, se administramos un solo, a supervivencia aumenta bastante xa per se, incluso durante moito máis longo plazo que as outras terapias convencionais. Se administramos o outro anticorpo monoclonal só, funciona un poqueniño mellor, pero se administramos as 2 terapias de forma conxunta, como vedes, o efecto é espectacular. Agora, o 60%, ou máis do 60% dos pacientes sobreviven a longo plazo e, como vedes, esta resposta é moi sostida ao longo do tempo. Isto é así para melanoma, tamén é así para cancro de pulmón e, por exemplo, para cancro de riles. Isto é moi importante porque ata agora, pois, así como o que vimos en melanoma, en pulmón era o mismo, había moi baixa supervivencia a longo plazo, moi poucas terapias, e realmente estas novas inmunoterapias foron un cambio cualitativo moi importante para ao menos un grupo de pacientes destas enfermidades. Hai outra alternativa para modificar os linfocitos e facer que destruyan a célula tumoral, que neste caso non é tanto volver a regenerar ou reactivar os linfocitos, sino que é modificalos xenéticamente para que recoñezan moléculas específicas das células tumorais. Entón, isto é un mecanismo cuasi de ciencia ficción, pero que xa está agora na clínica, porque aquí consiste en identificar moléculas específicamente expresadas nos tumores deses pacientes, aillar os linfocitos dos propios pacientes, modificalos xenéticamente para que expresen moléculas que sexan capaces de recoñecer estas moléculas tumorales para despois destruílas. De tal maneira que aquí o que facemos é diriximos balas de precisión, neste caso un linfocito, unha bomba biolóxica de destrucción de células tumorales que vai ir dirixida específicamente ás células que expresan esa molécula tumoral específica. Isto, como digo, é algo que está xa na clínica, sobre todo para tumores hematolóxicos. Todavía temos que mellorar moito en outros tipos de tumores, pero basicamente basease nunha tecnoloxía de ciencia ficción moi complexa e que é moi cara porque exixe purificación de células dos pacientes, manipulación xenética, crecer esas células
no laboratorio e despois volver a implantar nos pacientes. Aquí un pouco resumo todo o proceso en forma sinxela. Unha vez que sabemos que tumor ten o paciente e cal é a molécula específica expresada por ese tumor, o que se fai é sacar dese mesmo paciente os linfocitos T, leválos a un laboratorio, manipulalos no laboratorio xenéticamente para incorporarlle esos receptores, esas antenas que nos van a permitir recoñecer de forma específica esa molécula expresada no tumor. Unha vez que teñamos esas células modificadas, expándense no laboratorio para ter milleiros delas para que sexa a terapia efectiva, e unha vez que a teñamos, estas células inxéctanse no paciente, que van a ir por todas as partes do corpo, especificamente onde está localizado o tumor primario ou as súas metástasis, e van a recoñecer ese marcador específico da célula tumoral e a partir de aí vai destruíla por ese abrazo do polvo que definín anteriormente. O sea, este é as terapias, como digo, que xurdiron nos últimos anos, pero que xa están sendo trasladadas aos pacientes. De feito, por exemplo, aquí en Salamanca, no hospital, temos unha unidade que está especializada neste tipo de terapias actualmente. Como sabedes, hai varios laboratorios en España distribuídos en diferentes zonas que foron acreditados polo Instituto de Salud Carlos III para levar a cabo estas terapias, porque obviamente non é unha terapia que sea sinxela de facer, non se pode facer en calquer hospital, necesita personal moi especializado e incluso non solamente médicos e clínicos, sino tamén biólogos moleculares que axuden a xenerar e facer esta manipulación xenética. Cousas positivas e problemas pendentes que temos das inmunoterapias, e con isto xa prácticamente acabo. Por un lado, sabemos que son moito máis efectivas que as terapias existentes no caso de algúns tipos de cancros, e sabemos tamén que cando funcionan, generalmente a súa acción é máis duradeira, aunque tamén a longo plazo esperase que podan volver a desenvolver resistencias. Hai problemas, sin embargo, por exemplo, ten un custe moi alto. Por exemplo, se se fai unha destas terapias que se fai nun laboratorio académico, pois onde obviamente o custe é moito menor que nunha empresa, aínda así o coste dunha terapia está ao redor dos 80.000 euros por paciente. Temos un problema de que non funcionan en moitos tipos tumorais, por exemplo, todavía mama, colon, próstata, páncreas, todavía son bastante... non desenvolvemos boas terapias contra eles desde o punto de vista de modificación dos linfocitos T. Temos outro problema, que todavía sabemos que hai pacientes con tumores determinados que responden moi ben e outros que non, e non sabemos moi ben por qué. Por lo tanto, faltanos saber moito máis de cal é o proceso que media estas resistencias ou estas sensibilidades. E, por lo tanto, temos que desenvolver biomarcadores que nos permitan distinguir aqueles pacientes que sí sexan susceptibles de responder a estas terapias, obviamente para que se disminuya o coste deses tratamientos. Temos todavía un catálogo moi limitado dos anticorpos monoclonais que sí funcionaron. De feito, ensaiáronse moitos outros que fracasaron, e, por lo tanto, temos aínda poucas opcións do punto de vista clínico para tratar outro tipo de tumores. E, sobre todo, porque ás veces estas terapias inducen efectos colaterais que poden ser severos. Hai que tener en conta que aquí estamos reactivando o sistema inmune e, por lo tanto, podemos inducir efectos similares a procesos autoinmunes en pacientes. Por lo tanto, tenemos, por exemplo, problemas de irritación de pel, podemos ter efectos similares a gripe ou ao coronavirus, podemos ter reaccións inflamatorias, picores, diarreas, etcétera, que en algúns casos son moi graves e levan a interrumpir os tratamentos. Pero, bueno, isto tamén se está mellorando, estáse aprendendo a combatir estos efectos colaterais, a reducir esas respostas inmunes tan agudas nos pacientes, e a medida que se sigan empleando e que se desarrollan novas protocolos, pois probablemente moitos destes problemas sexan de ser problemas e sexan solucións. Por tanto, xa para acabar, resumindo o que acabamos de falar, grazas aos avances da investigación básica, da investigación clínica e da investigación translacional, sabemos agora con bastante precisión cales son as bases moleculares
do cancro, sabemos moi ben cales son os programas biolóxicos e os programas patolóxicos que se activan nesas células tumorais. Isto está nos permitindo cambiar o paradigma do tratamento do cancro, pasándose xa a implementación de terapias dirixidas sempre que sexa posible. E, por suposto, eso, como dixemos antes, vai asociado a novas formas diagnósticas e, indudablemente, a implementación da medicina personalizada nos hospitais. Se non conseguimos implementar de forma intensiva a medicina personalizada, o diagnóstico xenético en todos os pacientes do cancro, estas novas terapias non serán efectivas ou non o serán o máis rapidamente do que queremos que sexa. A previsión de futuro, que aínda que a quimioterapia, a radioterapia, obviamente a cirurxía seguirán con nós moito tempo, progresivamente espérase que serán sustituídas por outro tipo de terapias dirixidas, inmunoterapias que serán probablemente moito máis efectivas e inductoras de moitos menos efectos colaterales do que fan as terapias convencionais. De todos os xeitos, temos bastante que traballar aínda. Como dixen anteriormente, faltan aínda moitos fármacos contra multitude de dianas moleculares alteradas en cancro. Cantos máis fármacos temos, obviamente, maiores oportunidades teremos de tratar cancros específicos ou de facer terapias combinadas que nos permitan evitar fenómenos de resistencia ou de falta de sensibilidade aos tratamentos. Temos, por tanto, moito que avanzar no coñecemento de terapias combinadas, é dicir, como combinamos dous fármacos dirixidos ou fármacos dirixidos e inmunoterapias para ter tratamentos moito máis efectivos. Todavía se nos resiste moito a enfermidade metastática e a resistencia. Son problemas tanto biolóxicos, médicos como farmacolóxicos que son moi difíciles de coñecer. E son, de feito, onde está o problema actualmente da supervivencia. Hai que pensar que, en general, un paciente que teña un tumor localizado xeralmente ten supervivencias por encima do 90%, mentras que un paciente que teña enfermedade metastática, a supervivencia disminúe por debaixo do 10%, por tanto, é un problema clínico grave que temos que solventar a longo plazo. Temos tumores que todavía teñen moi baixa supervivencia, onde non hai fármacos óptimos, por exemplo, de páncreas, que sigue sendo un reto clínico moi importante. Tamén temos o problema dos cancros pouco frecuentes, que, por lo tanto, non teñen interés comercial para a industria. Aí, novamente, hai que recalcar o importante que ten que ser a investigación académica, a investigación promovida polos gobernos para facer que esos cancros pouco frecuentes tamén teñan solucións terapéuticas a curto plazo. E, por suposto, aínda tardamos moito en desenvolver novos fármacos. Cada fármaco que se desenvolve tarda alrededor de 10 anos. Pero, bueno, eso pensamos agora que tamén que as novas técnicas de screening de fármacos, que as novas técnicas de definir as estructuras das moléculas, cos novos métodos de saber como os fármacos interaccionan con esas estructuras, podemos acortar estos prazos significativamente nos próximos anos. Por lo tanto, gustaríame simplemente acabar con unha última mensaxe. Obviamente sabemos moito mellor, sabemos todo isto estáse traducindo en novas terapias, en mellores tasas de supervivencia, pero sí é importante suliñar que sin máis investigación, de logo non teremos máis progresos en tratamentos, en diagnósticos, en supervivencia. Por iso sí que é importante que sigamos apostando, como mencionou Iria na súa alocución inicial, de que é importante que Galicia e obviamente España invirta de forma sostida, de forma continuada, de forma ambiciosa en sistemas de I+D+I, obviamente en cancro e nas demais enfermedades que son prevalentes no noso país. E con todo isto, nada máis, moitas grazas e, por suposto, estou aberto a calquer pregunta que teña. Moitas grazas. Muchas gracias, Xosé Ramón. Una charla muy interesante, muy divulgativa, aprendimos todos mucho. Bueno, empezamos el turno de preguntas. Hay aquí algunas en el chat, precisamente
de Juan Lema. Pues, y hay una voy a empezar por preguntas y respuestas. Aparece aquí una sola, no sé si parece que había dificultad para escribir las preguntas, pero bueno, ahora vamos a ver. Milagros Bará, algunos son anónimos y en otros ponen el nombre. Entonces, Milagros Bará pregunta: ¿qué sentido tiene radiar después de una operación de cáncer de pecho si ya lo han extirpado? El tumor se refiere. Bueno, eso é lógico porque hai que pensar que a cirurxía obviamente vai eliminar todas as células tumorais ou a masa detectable de viso polo cirurxán, pero obviamente o cirurxán non pode eliminar a posibilidade de que queden aínda células tumorais na zona extirpada ou nos nódulos linfáticos ou en algunha outra zona donde que non se coñece, non se coñece, ¿no? Entón, por eso é importante que, a non ser que o tumor sexa nunha zona moi pequena e que sexa facilmente extirpable, que non necesite quimioterapia, cando non están seguros de que non quedaron células tumorais atrás, pois obviamente a solución é a terapia. E iso é vía quimioterapia ou vía, obviamente, terapias dirixidas. É importante, sencillamente, para confirmar que si quedou algunha célula tumoral aí, pois que se elimine a continuación. É obviamente, unha forma moi habitual de facer, é o que se chaman terapias adyuvantes, en donde se combina a cirurxía con técnicas, por exemplo, de quimioterapia, para estar seguros que esas células se eliminen. Muchas gracias. Aquí, espectador anónimo. Muy interesante la charla. Pregunta: ¿cuál es el principal problema de los anticuerpos monoclonales a la hora de activar los mecanismos efectores del sistema inmunitario? Bueno, a ver, hay dos problemas. Uno, obviamente, que esos frenos producen a través de múltiples mecanismos, non solamente polos que se desenvolveron eses anticorpos. Como dije anteriormente, esos dos anticorpos úsanse, ou esos tres anticorpos úsanse porque foron os que mellor funcionaron. Pero todavía as células tumorais teñen formas de explotar esos frenos contra as células tumorais que non usan esas moléculas e que usan outras. Entón, ese é o principal problema. Obviamente, outro problema é que esas terapias son caras. Como dije anteriormente, non é como aplicar unha quimioterapia, unha quimioterapia relativamente moi económica. Estas son graves e o problema é que non sabemos a veces por que un paciente responde ou non. Como dixen antes, probablemente porque as células tumorais teñan esos outros frenos que eliminen as células, pero tamén porque probablemente teñan alteracións xenéticas que faga que, aunque quitemos esos frenos, sigan sendo moi resistentes aos linfocitos. Aí radica o problema. O problema é que todavía agora non sabemos moi ben por que uns pacientes responden e outros non, a pesar de que teñen o mismo tumor e que son administrados cos mismos anticorpos monoclonais, non? E aí está o reto e temos que aprender moito máis de como é a interacción entre o sistema inmune e as células tumorais para aprender eso. E outro problema que temos é que, ás veces, obviamente, esas terapias non solamente eliminan o bloqueo dos linfocitos T polas células tumorais, sino que tamén, ás veces, eliminan o bloqueo normal, o bloqueo fisiolóxico que as células T teñen de forma normal cando teñen que parar a súa función en tecidos normais. Entón, o que produce que, entón, en vez de ter unha resposta antitumoral que a temos, pero ao mesmo tempo temos unha reacción inmunitaria e inflamatoria desbocada que fai que, obviamente, tamén interfira negativamente cos tecidos sanos. Entón, a cuestión é atopar o balance entre un mecanismo efectivo contra o cancro, pero, ao mesmo tempo, que non alteremos demasiado o funcionamento normal do noso sistema inmune frente ás respostas normais de outras bacterias, de outros virus, etc. Traslado aquí alguna de las preguntas que hizo Juan Lema en el chat, que me parecen interesantes. ¿Alguna relación entre la alimentación y la posibilidad de desarrollar cancro? Bueno,
Esto es un tema bastante controvertido. Diría en principio que no, si tú tenemos una dieta normal, ¿vale? Pero sí que a dieta ten efectos bastante importantes en cancro. Por exemplo, un problema que está asociado a maior problema de cancro é, por exemplo, a obesidade. Hai certos tipos de tumores, como o tumor de ovario, por exemplo, que se somos obesos, pois vamos a ter máis tendencia a desenvolver. Obviamente, hai hábitos que van asociados coa comida, como o alcohol, que, bueno, en moderación non pasa nada, pero se tomamos moito alcohol, pues tamén está asociado a algún tipo de tumores, porque, como por exemplo, pues, tumores de cabeza e pescozo, ¿no? É dicir, de esófago, de larinxe, de lingua ou da nosa boca. Entón, en principio non, asumindo que obviamente non estamos tomando unha dieta normal e que obviamente os alimentos que tomamos pois pasaron todos os controles habituais. Eu creo que é moi difícil pensar agora que alimentos que nos tomamos de forma habitual ou incluso comercializados teñan un problema porque realmente están testados justamente para evitar ou eliminar a posibilidade de que teñan algún tipo de carcinóxeno, non? Digo máis que, novamente, insisto, eu creo que son máis os problemas asociados ca dieta, como a obesidade ou como certos comportamentos asociados á dieta, que a dieta per se. De acuerdo. Cristina Gómez Ollero pregunta: ¿hasta qué punto se podría usar la existencia de anticuerpos específicos contra el tumor o restos de linfocitos que hayan comido células tumorales para hacer diagnósticos más tempranos? Sí, bueno, esa é unha boa pregunta. Sí, de feito, hai moita xente que está intentando facer eso. Obviamente, por exemplo, en Galicia, por exemplo, posiblemente o doctor Rafa López, por exemplo, en Santiago, é unha autoridade en biopsia líquida, ¿no? Ese realmente é unha método de investigación moi importante porque pensamos que podría revolucionar o diagnóstico, tanto de forma preventiva, podríamos probablemente ser capaces de detectar o tumor antes de que se detectase por las técnicas físicas convencionais, pero tamén incluso podríamos monitorizar como evoluciona o tumor frente a tratamientos, se o tumor responde ben, se responde mal, etc. Claro, o reto aí é como detectar esas moléculas. Unha forma, sí, efectivamente, é detectar pois fragmentos de células, o que se chama científicamente exosomas, ou ácidos nucleicos, ou fragmentos de proteína que as células tumorais, ao morrer, ou simplemente ao vivir normalmente, pois expulsan ao medio extracelular e dai pasa ao sangue, non? E, obviamente, outra forma de detectar ou de facer biopsia líquida é detectar as propias células tumorales no torrente circulatorio, porque obviamente as células tumorais, sobre todo nos tumores máis grandes, non se quedan no sitio do tumor primario, sino que lles gusta moito facer excursións, ou lamentablemente, polo resto do noso organismo, e iso é unha forma de detectalas no sangue para, bueno, detectar se hai non solamente que haxa células tumorais, sino que incluso agora, cas novas tecnoloxías, podemos secuenciar o xenoma desas células circulantes, que son moi pequenas, e podemos saber que tipo de alteracións xenéticas teñen. De feito, hai estudios que nos din que simplemente mirando as alteracións xenéticas que teñen esas células circulantes tumorais, pois podemos saber bastante fidedignamente cales son as alteracións xenéticas que ten o propio tumor. Co tal, obviamente, ten consecuencias diagnósticas moi importantes, insisto, tanto a nivel preventivo como a nivel de monitorización dos tratamentos. E outro punto que Cristina menciona é, obviamente, tamén detectar cachos desas células. Evidentemente, as células tumorais, algunhas delas morren ao curso da evolución do tumor, ás veces porque, bueno, están nun ambiente celular que non desfavorece, ou que non teñen bastante oxígeno ou bastante nutrientes para medrar, entón morren. Ou simplemente porque en algúns casos algún macrófago despistado, algunha célula do sistema inmune, pasa por aí, colleas, cómeas e levas para outro lado. Entón, outra de feito, hai investigadores que tamén, por exemplo, están
intentando investigar si a través de esas células do sistema inmune que lles gustan comer as células tumorales, como por exemplo os macrófagos, pois poden ser utilizadas para detectar dentro delas esas pezas das células tumorales que foron engullidas ou tragadas polos macrófagos. Sí, isto é unha avenida de investigación moi importante. Hai algúns datos que sí apoian o seu uso na clínica. Sí que eu coido que todavía teremos que esperar aínda un pouco para que se implementen de forma efectiva na clínica, sobre todo porque todavía nos faltan moitos ensaios clínicos que nos permitan saber con a ciencia cierta realmente si estas técnicas de detección por biopsia líquida son bastante resolutivas para que sexan útiles para a gran maioría de pacientes que obviamente son os que van á clínica dos oncólogos. Muy bien. Vamos a ir rematando. Voy a pasar dos preguntas, uno de espectador anónimo y otro de Juan Lema, para terminar, porque si no esto se va a prolongar mucho tiempo. Un espectador anónimo pregunta, ¿cuál es actualmente el porcentaje del uso de terapia inmune frente a la quimioterapia y la radioterapia? Y después prosigue diciendo, ¿se usa combinada con estas en algún caso o siempre es sustitutiva? Y para cáncer de origen vírico, ¿no sería más efectivo? Ahí hay tres preguntas. Bueno, hay varias preguntas. A ver, ¿cuál es la primera? Perdón, el porcentaje Alicia, de uso de la inmunoterapia frente a la quimioterapia y la radioterapia. A ver, todavía ahora en estos momentos a quimioterapia gana absolutamente. É a técnica que se utiliza e se seguirá utilizando nos próximos anos, sin duda. A inmunoterapia está todavía reducida a un grupo moi pequeno de pacientes. Hai que pensar que todavía agora estamos casi en fase experimental, porque efectivamente estánse aplicando a pacientes, pero son terapias moi caras, bueno, estánse utilizando pois, en tumores que ata ahora sabes que están funcionando moi ben, por exemplo, obviamente no melanoma, no pulmón, en cáncer de rico, como mencionamos anteriormente. Pero non están facéndose de maneira rutinaria, sencillamente porque en moitos outros tumores todavía non sabemos como utilizala de forma efectiva e que, obviamente, tampouco nos podemos permitir o custo económico que supón probar terapias sin saber realmente cales son os pacientes que van a responder. En canto á combinación de terapias, sí, existe, de feito, creo que teño aquí unha diapositiva, a ver se non a eliminei. Vamos a ver si está por aquí. A ver. Aquí está, a ver si la puedo enseñar. ¿Vese? No. ¿No? A ver, espera. Entonces vamos a hacerlo de esta manera. Así. A ver ahora. Ahora sí, ¿no? Sí. Ahora sí, vale. Bueno, isto, como vedes aquí moi ben, isto son unha gráfica que mostra os ensaios clínicos que se están utilizando ahora con técnicas de inmunoterapia. Entón, fixadevos moi ben, por exemplo, aquí, vemos que, bueno, pois antes de 2010 prácticamente eran moi reducidos e realmente cando foi a explosión dos ensaios clínicos con inmunoterapia, pois fixadevos, desde os últimos, prácticamente, desde os últimos 10 anos, 15 anos. Por lo tanto, estamos todavía en fase experimental. Solamente naqueles tumores donde se demostrou que esas terapias funcionaron son donde se están implementando nestes momentos. Pero ainda falta moito para como dixen antes, mellorar a súa implementación en outros tipos de tumores. Pero fixadeos aquí, esta é outra gráfica que mostra todo o número de ensaios clínicos que se están facendo probando inmunoterapias con outras terapias. Entón, por exemplo, fijadevos, por exemplo, de todos estos ensaios clínicos, hai actualmente 340 ensaios clínicos en donde se están probando, por exemplo, terapias dirixidas con terapias, inmunoterapias inmunolóxicas, es decir, con anticuerpos monoclonales. Hai outro grupo grande onde se están probando inmunoterapias con quimioterapia. Hai outro grupo de 114 ensaios onde se están probando con radioterapia. Despois,
outros donde combinamos quimioterapia, radioterapia e inmunoterapia. Despois hai moitos outros en donde combinan a inmunoterapias con terapias dirixidas. O sea, que realmente é un campo en explosión que en algúns casos xa está fructificando, porque, por exemplo, como mencionei nunha das figuras anteriores, en melanoma, por exemplo, está claro que o uso de 2 anticorpos é moito mellor que o uso dun anticorpo sencillo, pero como vedes, hai toda unha panoplia de ensaios clínicos que están en estes momentos ensayándose co fin de buscar cal é a mellor resposta clínica e cal é a mellor combinación posible. E solamente cando estes ensaios finalicen, pois sabremos realmente cal é a contestación a ese preguntador anónimo. O sea, probablemente con cada tumor acabaremos con unha terapia determinada e probablemente acabemos con unha combinación de terapias que probablemente sexan, como se ve aquí, pois ou quimioterapia, radioterapia, con terapias dirixidas ou incluso con máis dunha terapia, etc. Eso é algo que queda, como di Bob Dylan, no vento e habrá que contestar nos próximos anos. Non me acordo cal era a terceira pregunta. Eran los cánceres de origen vírico. Bueno, os cancros de origen vírico teñen unha ventaxa porque son bastante predecibles, non? Porque, por exemplo, sabemos moi ben que hai unha serie de cancros de origen que son promocionados fundamentalmente por virus, como por exemplo o cancro de cervix, ou incluso hai un porcentaxe de cancros de cabeza e pescozo que están inducidos polo virus do papiloma humano, non? Neste caso, por exemplo, unha das aí, justamente, sí que se pode facer unha terapia preventiva, non? Porque todos, probablemente, ao menos os que tuvemos fillas, todas foron vacunadas contra o virus do papiloma, non? Para evitar cancro de cervix. Eu creo que é o máis axeitado. Fora disso, obviamente, os de origen vírico son unha proporción bastante minoritaria. Obviamente hai linfomas que son de origen vírico, os anteriores que mencionei, pero, bueno, realmente o reto que temos son, sobre todo, tumores sólidos que están originados por alteracións xenéticas que xurden no noso propio organismo e justamente os máis difíciles de tratar porque obviamente non temos moléculas víricas para combatilas, ¿no? José Ramón, te quedó la pantalla en negro. Si perdón, sí, perdón. Es que encima de quitar el share screen. Bueno, y para rematar, te traslado a dos preguntas de Juan Lema, que dice, quería preguntarte si la sanidad española está preparada para desarrollar la estrategia de medicina personalizada. Y también otra pregunta es ¿por qué los diferentes tipos de cáncer tienen una evolución tan diferente? Por ejemplo, el cáncer de páncreas, ¿no? Que tiene un pronóstico mucho peor que otros. Sí, ¿qué puedes responder a eso? Sí, bueno, en cuestión de medicina personalizada, España todavía non está nas condicións que teria que estar. De feito, agora póñome o sombreiro de presidente da Asociación Española de Investigación contra o Cancro, e realmente a nosa asociación e moitas outras asociacións médicas levamos reclamando desde hai moito de que a medicina personalizada tense que implementar dunha maneira moi importante na práctica hospitalaria normal. De feito, hai países que eso xa está facendo. En Francia estáse facendo, en Suiza estáse facendo, no Reino Unido estáse empezando a facer. Hai un problema que obviamente ten un custe económico moi alto, se o miramos simplemente cun ollo dun economista, pero ten un beneficio moi alto por varias razóns. Unha delas porque obviamente permitirános coñecer moito mellor fenómenos como a resistencia ante fármacos actuais. Tamén nos permitirá coñecer mellor a evolución desos tumores durante os tratamentos, pero incluso agora xa nos permitiría determinar ou seleccionar algún tipo de pacientes para unhas terapias concretas. De feito, agora hai terapias disponibles que ás veces non se poden aplicar nos nosos pacientes porque non os podemos secuenciar e non podemos saber se teñen esa alteración xenética ou non a teñen. Entón, eso é moi importante.
Hai que dicir que sí, que, bueno, eu creo que grazas ás nosas reivindicacións, ao menos o goberno empezou agora a facer un plan de medicina personalizada. De feito, acaba de salir un programa polo Instituto Carlos III de 23 millóns de euros para comenzar a favorecer a medicina personalizada a nivel hospitalario. Basicamente vai ir dirixido a favorecer a compra de instalacións que favorezan ese tipo de análisis. Pero sí que é verdade que necesitamos unha política moito máis agresiva neste aspecto, porque necesitamos de maneira perentoria aplicar isto na clínica. Isto non implica non solamente infraestructura, senón implica solamente ter máis médicos. Implica, de feito, un cambio completo na filosofía da asistencia oncolóxica nos hospitais, porque eu creo que dentro de uns poucos anos, obviamente que nos tratará será un oncólogo, pero detrás dele estarán bioinformáticos, estarán biólogos, estarán químicos, que estarán determinando as alteracións xenéticas que teñen os pacientes e determinando cales son as mellores terapias para eles. Eso será así ou nunca conseguiremos implementar unha boa medicina oncolóxica no noso país. E, obviamente, ao final, aunque sexa unha inversión grande, será salvar cartos, porque ao final poderemos aplicar esas terapias que son tan caras aos pacientes que sí responden e non aplicalas a pacientes que non responden. Iso é fundamental. Ahora, a segunda pregunta, por que hai... Esa é a pregunta do millón. Por que uns tumores son máis agresivos que outros? Hai múltiples contestacións a eso. En algúns casos é sencillamente porque son difíciles de detectar. Por exemplo, claro, o melanoma, por exemplo, pois todos os podemos detectar porque o detectamos na nosa piel. De feito, eu tuve un melanoma pequeno hai moito tempo e, afortunadamente, porque era un melanoma, pude non ver, fui ao médico, quitáronmo santo remedio, se acabou. Pero eso, obviamente, tamén pasa agora co cancro de mama ou con cancro colorectal, onde podemos facer cribados e, bueno, detectar si de forma pronta si un individuo pode ter cancro ou non. O sea, que en eso a detección temprana en outros casos, por exemplo, un tumor é moito máis agresivo porque, lamentablemente, tardamos moito máis en detectalo, porque imagínate un glioma ou un tumor do sistema central, sistema nervioso central, lamentablemente solamente o detectamos cando, non porque sexa o tumor, sino porque está provocando problemas no noso comportamento ou na nosa capacidade de motilidade, etc. E cando ás veces o detectamos, xa temos unha masa tumoral moi grande, co cal non solamente que sexa mellor máis agresivo, sino que incluso do punto de vista da extirpación e do tratamento moito máis complicado. Hai verdad que hai outros... Eso tamén pasa co páncreas. Co cancro de páncreas, ás veces, non temos un problema hasta que xa temos unha masa tumoral bastante grande. Ás veces, o que sexa máis agresivo ou non, depende incluso do malo que sexa, porque, por exemplo, todo o mundo di, sobre todo os investigadores que traballan, por exemplo, en cancro de páncreas, que realmente os pacientes morren tan pronto que non teñen tempo de pensar en cales son as mellores avenidas para tratalos. Entón, aí volvemos outra vez que se pudesen detectar canto antes, pois a través de biopsia líquida ou de outro tipo de monitorización, pois sería ideal. Outros cancros son máis malignos porque tenden a metastatizar máis. Por exemplo, un tumor de próstata non é moi peligroso en xeral porque crece moi lentamente e, por exemplo, pois moita xente morrerá antes de vello que de ter o seu cancro de próstata. Pero, en cambio, se ese cancro de próstata metastatízase, por exemplo, ao oso, pois as posibilidades de que esa persona sobreviva son moitísimo menores. Hai unha casuística moi grande. Despois, evidentemente, tamén depende de onde este o tumor. Incluso un tumor benigno, con características benignas,
pode ser letal si obviamente está localizado un sitio dun tecido que elimina a súa función normal. Imagínate pues, non sei, un fígado que este nun sitio que bloquea a circulación sanguínea ou que sea. Entón, hai múltiples variables. Tamén depende tamén do propio orixen do tumor, é dicir, hai tumores que por seren originados nunhas células determinadas, pois obviamente teñen unha tendencia pois moito maior a moverse ou a proliferar de forma máis avanzada ou de justamente facerse máis ocultos a células inmunes. Eso dificulta obviamente tamén o seu tratamento. Hai toda unha serie de panoplia de factores que influyen na evolución do tumor. Eso sí, pensamos que se fósemos capaces de detectar todos eles moito máis rapidamente, seguro que poderíamos ser máis efectivos. De feito, agora, grazas á secuenciación do xenoma de tumores, donde hubo grupos tamén galegos que foron importantísimos nese eido, como, por exemplo, José Tubío en Santiago tamén, que mostran que, de feito, hai moitos células normais, o que pensamos nós que son normais, que teñen xa células cancerosas, pero que non desenvolven tumor. Entón, se fósemos capaces de detectar esas células tumorales cando están ainda todavía na súa infancia, cando todavía non se decidiron a desenvolver un tumor ou cando se decidiron a facer o tumor, todavía ese tumor está nunha etapa moi incipiente onde todavía desenvolveu moi poucas alteracións genéticas, pois realmente aí seguro que lle podíamos botar todo o arsenal terapéutico que coñecemos agora, seguro que o poderíamos combatir de forma moi efectiva. Co cal eu creo que o mensaxe máis importante para a población xeneral é que ten que para tumores que se podan facer ahora diagnóstico precoz, que se impliquen neses cribados de forma periódica, que non teñan medo a facelo. Eu falo con xente que di, non quero facelo porque teño medo a que me descubran que teño cancro. É un error. Canto máis pronto detectemos, máis pronto o vamos a curar. Canto máis tardemos en detectar o tumor, máis difícil será de tratar. Despois, obviamente, que teñan hábitos sanos. Josep Tabernero, que é un dos mellores clínicos deste país en cancro, sempre di que se tuvéssemos bons hábitos de vida, eso significaría pois, non tomar o sol excesivamente, non fumar, non tomar demasiado alcohol, pois realmente disminuíamos o 30% dos nosos cancros. E logo, por suposto, melanoma, cancro de pele e moitos outros cancros similares. En eso estamos, hai que sensibilizarse que é importante previr, o importante o diagnóstico temprano, e, bueno, cando eso non se consigue, pois, obviamente, aí parten os clínicos para tratar os tumores de unha maneira cada vez máis precisa e máis paciente dirixida, ¿no? Bueno, muchas gracias, José Ramón. Bueno, vamos a dar por terminada ya la primera sesión de este ciclo. Seguro que quedan muchas preguntas en el tintero, pero ya si no se alarga mucho. Gracias a ti, José Ramón, por la extraordinaria charla. Gracias a todos los participantes por la participación. Y bueno, ya os aviso a todos los participantes que a partir del lunes está abierta también la inscripción en las siguientes charlas. Ya podéis elegir las que más os interesen. Nada, con esto ya nos despedimos y muchas gracias por vuestra participación. Bueno.